todos, moitas grazas por Cabal, que vai a facultade responsable no novo título de novos, neste caso títulos de grao, que se van a implantar don Javier San Pedro, que é o coordinador do grado en Educación, e dentro do programa que se tiña aprobado para as linguas extranxeiras, a administración do grado de Ingeniería da Arquitectura da Paisaxe, o proceso de incorporación que pode ser máis relevante. Ao final atenderemos as preguntas que vostede estima. Director da Escola Politécnica Superior de Ingeniería do Vázquez Portomini en Seijas, que finalmente, nada máis decirvos que